Nos túneles de vento do CITEC estudamos o efecto do vento sobre as estruturas. Estudamos pontes colgantes moi grandes que, de estaren mal deseñadas, poden sufrir o efecto flameo, que é o que podemos ver nunha bandeira cando ondula o vento. A partir dunha certa velocidade, o movimento do tabuleiro da ponte amplifícase e pode provocar o seu colapso. O mecanismo do túnel ten un ventilador con velocidade regulable e unha serie de filtros para que o vento sexa similar ao real. Nos experimentos, colócase o modelo a escala dunha parte do tabuleiro da ponte suspendida en resortes e vaise aumentando a velocidade do vento ata provocar a oscilación de flameo. Podemos estudar este mesmo fenómeno na á dun avión.